Y decir vos que esta de las ruedas de prensa era que eu teño un papel testimonial, porque realmente o importante que esté aquí, por la trascendencia e importancia que tengo que, o que hoxe vamos a tratar, pero está claro que os protagonistas e os que teñen que falar son outros, non? Neste caso, pois nos acompaña, estamos hoxe aquí acompañando a José Louro, que é o auténtico protagonista xunto con Axia, que somos que, bueno, pues de maneira creo que histórica van a participar en unhas probas mundiais en representación e abandeirados por España e donde, bueno, pues eu estou convencido de que farán un extraordinario papel, non? Así o fixeron xa nas probas Siro que se celebraron na Estrada e donde ese binomio pues obtuvo unha puntuación extraordinaria e creo que así o será tamén nese duro reto que terá a finais de mes e que eu estou convencido que deixará o pabellón ben alto, non? Por eso non quero prolongarme en absoluto máis, creo que José o que ten que facer unha valoración e falarvos un pouco de como vai a ser a organización deste viaxe, decir que o Concello, na medida posible, colaborará en absolutamente todo o necesario para que sexa posible este reto e a partir de aí, pois, creo que o protagonista é o que ten que falar. Así que moitas gracias e lle cedo a palabra a José. Ya marchamos en principio jueves o viernes. Pues el viernes 20. Sí, la zona 20, sí. Nada, en principio íbamos a ir en barco, pero por problemas de Rocam, que viaje mejor en coche, vamos a ir en coche, un trayecto bastante largo, pero bueno, nos desplazaremos en coche por lo vendo Cam, más que nada. Es un poco tuyo más para nos, pero en este caso toca fastidiarse. Entonces, ¿cantos días calculades que vos leves? Xa tedes, supoño, a ruta de... De viaxe temos, entre unha cousa ou outra, casi dous días para chegar a lá. Entre unha cousa ou outra... E despois recuperar, pois... E despois, claro, hai que chegar a lá, por eso marchamos antes, porque cada vez hai que chegar a lá, recuperar outros dous días sin facer nada, para que é un viaxe moi largo, non é como a nós que vamos dentro do coche, vai no remolque, é bastante fastidiado, entonces por eso temos que marchar con ese margen, senón... Bueno, pois, nada, desde que en marzo conseguimos todo o grupo, que é un mérito do grupo, non só do meu, é de todos. Desde que conseguimos, bueno, en abril foi, non máis. Houve suerte, saíu ben a prueba, clasificámonos para o campeonato, desde aquela xa empezamos a... Fixemos unha reunión, olle, que vamos ao campeonato, non vamos, eu creo que hai que ir, bueno, fomos, e desde aquela levamos preparando o traballo desde aquela, vamos, desde casi desde que se acabou a prueba de aquí, e decidimos presentarnos e empezamos a traballar xa con vías a presentarnos. Como se chama en concreto o certame o campeonato? Campeonato do Mundo de Cans de Rescate, da IRO, que é a Organización Internacional de Rescate. Cantos participantes son no campeonato? Pois mira, eu creo que, o leí outro día, creo que son 126 cans. O sea, 126 binomios. Dividido en tres... Perdón? 126 binomios. 126 binomios, sí. Divididos en tres especialidades que son escombros, que é a que me presento, grandes áreas... En tres especialidades, que son escombros, grandes áreas e rastro. Dos escombros. De escombros hai 70. Se non me equivoco, Cantas horas de entrenamiento diario? Depende non sei se diarios, se alternos... Depende dos días, pero bueno, estuvamos entrenando... Eu os últimos 3-4 meses estuvamos todos entrenando casi todos os días. E como cambiou agora a vosa rutina de entrenamiento? O que pasa é que, ao ser un campeonato, tens que pulir todo moito máis, sabes? Che sacan puntos por calquer tontería. Entón, é o mismo ejercicio que se fixo aquí, pero levado ao límite, sabes? É todo moi... Ten que ir ao dedillo, ten que ir perfecto, porque é de onde eles sacan a puntuación para as posicións. Entón miran todo máis a final, por decir así. E que tal vos vedes de preparado por ese tema que decías? Bueno, eso terán que decirlo, cando se son xalá. Home, a cadela está traballando moi ben, e, oi, está ben preparada, que pasa? Que é unha prova moi complicada. Hai xente que se prepara, hai xente, van moitos militares, suizos, alemáns, austríacos, xente que só traballa o seu sueldo, traballar para preparar os cans para esa prueba. Entón, é moi complicado, pero bueno. Esperando ir a facer un bom papel, que salga todo ben, o mellor posible, fora. Pois,
o... De España somos los únicos que van a ir una persona sola, porque el resto del país van 20 de un lado, 15 de otro, nos vamos solos. Somos los únicos, tal. Después de Japón también van 6 o 7, tal, pero de España creo que somos los únicos, un representante. ¿De cuántos países hay representación? Creo que el 19 este año. Pero claro, son 19 países, pero claro, de algunos van 20 y pico canes. Creo que de Austria creo que van 23 o 24 canes. Binomios, perdón. Yo realmente no lo veo muy bien. O sea, quitando los problemas que teníamos peor de evaluación, que casi son más problemas de guía que de CAN, hay que pensar que es un campeonato del mundo, hay que pensar que vamos representando a un país que no ten, no está muy valorado a nivel mundial en el mundo de rescate canino, porque de hecho solo conseguimos en toda la historia 4 CANs ese tipo de puntuación. Entonces, pues, a normal vamos a mirar un poco por encima del hombro porque nunca estamos, o sea, pero bueno, creo que tenemos una buena oportunidad, creo que tenemos que seguir trabajando por este camino oye, pues, o que menos necesita logro, ningún tipo de presión, que vaya a hacer lo mejor posible, como dijo el Moigano en una entrevista ahí atrás, a hacer lo mejor posible, lo que tengo que hacer es que fai todos los días, con que faga o que fai todos los días, yo creo que hay mucha gente que va a llamar la atención do can español este, como si le pasó en varios sitios. Decías que en toda a historia só conseguiron ir ao campeonato, dís? Como? Sí. 4 cans. 4, pero 4 binomios por España, solo pude... En toda a historia. Alcanzaron, tens que alcanzar unha puntuación, non? Sí, pero sí, solo se presentou un. Solo se presentou un, e non dixo leo moi ben, entonces, e non dixo que a jueza, creo que dixo o alcalde, que lle dixo que, bueno, España, a verdade, que a representación española no mundo, o sea, no campeonato mundo de rescate, que é dura. Clasificaron ese 4 que podían ir, e só chegou a ir un. Sí, pero 4 no pesteaba, en todo o mundo. Porque esas... 4 na historia. Na historia de España solo conseguiron 4 cans esa puntuación. Que pasa? Que esa puntuación caduca. Non a consigues agora e podes ir ao campeonato do mundo cando ti queiras. Eso ano caduca, entón nós por eso le pedimos ao seu alcalde que se podía hacer posible para ir, porque non lo volvemos a conseguir nunca máis. A ver, claro, pues esas pruebas consisten, no caso de logro, consisten por unhas pruebas de aparatos, e de obediencia, que non sei que vai primeiro, no teu caso. Non sei se vai... Sí, bueno, aí pode... Eso é... Ese le fa un horario de cando che toque, tens que estar ali esa hora e xa che manda que les facer. Pode ser primeiro a búsqueda, ou despois os aparatos, ou primeiro os aparatos. Que ten que facer? Buscar un... En principio ten que facer un examen de obediencia de aparatos que se... O sea, son diferentes ejercicios nas que o juez valora, pois... O adestramento do can baixo presión, pois, que pasa con as escaleiras, que vai a todo lado andando, que este tumbado hasta que ti lle mandes que se levante, que non, bueno, pues, que non teña ningún tipo de distracción de caixa do teu can por ali, que non se pode levantar nin acercar a él, sabes? O sea, que todos os ejercicios que lle poñan, que os fagan. Entón, aí é onde puntúan. Despois, hai un ejercicio que é de escombros, en 15.000 metros cuadrados, tres personas que ten que atopar antes de media hora. E o reloj non se para en ningún momento. En 15.000 metros cuadrados ten que atopar a tres personas. Normalmente ponen unha a nivel do suelo, outra soterrada, pues, a mellor 2 metros de profundidade, e outra en alto. Normalmente. Para ver o can como traballa en diferentes... Que período de tempo? Media hora. Pero non se para o reloj en ningún momento. O sea, ti o can localiza, deixan tirar ali, volves e a vítima non se quita tampouco. O sea, a vítima que atopa o can sigue no mesmo sitio. Se o can volve ali, insistentemente xa está suspenso. O sea, ten que buscar, ten que saber perfectamente que esa persona xa está e que ten que seguir con. Se está buscando, E non podes falar con can, non podes estar falando con can continuamente. Só lle pode dar a orden de salida, a orden de direccionamiento e a orden de... Non pode comer do suelo, non pode beber do suelo, non pode hacer pis, non pode hacer caca. Non pode tocar a persona. E non pode alejarse dela mentre se está ladrando máis de 2 metros. Como se aleja máis dela de 2 metros, ten que estar suspenso. O sea, localiza, señala... Localiza, cando está señalizando... Bueno, a señalización tamén é volumen, ten que ser unha cadencia. Non vale que la de 3 veces se pare, la de 3 veces se pare, ten que estar guau, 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 guau... Si nese momento el tarda en chegar ali, por motivo que sea, a cadena se separa 2 metros, sabes, a víctima mide, se separa máis de 2 metros, está suspenso. Vale, o sea, incluso os propios ladridos, os... Si, todos. Non, a máis actitud do guía. Pode aprobar o cargo, pode suspender o guía. Pues, cosas como que a cadela a mellor busque correr entre as pernas, cosas como que un día lle vai a cadela, cosas como que teña un gesto que se interfere en brusco a cadela, se estás completamente...
final. Más también queremos agradecer a la presencia de Luis. Luis. Que aparte de traductor. Sí, pero. Luis, é veterinario. É veterinario e traductor. Que vai de vez, que vai altruista, ademais. Nestes tempos non está mal destacado. O seu altruismo para colaborar en Luis, este proxecto. Luis, bienvenido. Novo. Canto si de sala, aparte de Luis e de ti? Dos, tres. Ti tamén, si. Sí. Sabedes ademais que o grupo de cans de rescate é un grupo que se creou ao amparo da Protección Civil da Estrada totalmente altruista, o sea, este grupo ademais de ter o seu posto de traballo, un deles pues, na Protección Civil, outros na Policía ou incluso outros nin na Policía nin na Protección Civil, en outras actividades o fan no seu tempo libre, dedican as súas horas libres a esta actividade e despois son chamados hoxendía son chamados pues, polo pola xente que leva en mensaje, por 112, por calquer organismo, para calquer búsqueda en calquer punto de Galicia, non? E deixan o que están facendo no seu tempo libre para asistir a esas búsquedas. Ainda fai pouco estuveron facendo unha, fai 15 días, non? Unha semana pasada, en Boiro, e eso todavía pon máis en valor, non? O que decía Louro, non? Que decía que hai xente que se vai a presentar o a parte de que hai países con moitísima tradición, Austria, Alemania, no tema do rescate, no caso de España é unha cousa excepcional e por encima non remunerada. Non? E iso, pois, desde logo, cando nos plantexaron o tema, pois, o Concello, en este caso, colaborará absolutamente en todos os gastos que poden ter para que poidan participar en estas probas e poidan non só representar a Estrada, que tamén, sino representar a España, non? Que iso tamén é moi importante. Bueno, quería agradecer ao alcalde, porque a verdade é que non me gustou xa unha pega desde o principio, ao Carlos, a Tito, que é o presidente da Protección Civil. E tamén quería agradecer desde aquí a un par de empresas da Estrada que se interesaron, bueno, non me fai falta que digo, porque son aquellos que se interesaron desde un primer momento, e ao final non me fixo falta. E, bueno, Luis, por suposto, que sempre colabora con nós, non só neste caso. A nosa marca de Pienso e Satisfacción, que sempre nos axuda moito. Gracias por eso vamos a ir a Holanda, porque a verdade é que nunca fai isto, fai tres anos sin pensar. Para nós era como dicir que vamos a xogar a Champions con Estradense. Non sei, non é verdade.